Ola, eu chamo Lucía e vou presentaros as células. Hai dous tipos de células, as células eucariotas e as células procariotas. As células procariotas son as bacterias que teñen o núcleo distribuído no seu interior. Son máis pequenas que as eucariotas e teñen unha forma máis sinxela. As eucariotas son máis grandes que as células procariotas e teñen un núcleo Vale. Hai dous tipos, as unicelulares e as pluricelulares. As unicelulares son as bacterias e nós somos pluricelulares, igual que a célula vegetal e a célula animal. Vale. Agora vou presentaros algunhas partes. Este é o núcleo. Este é o nucleolo. O nucleolo ten dentro o ADN. A vacuola almacena auga. As mitocondrias son as encargadas de dar enerxía a toda a célula. Vale. Agora vou pasaros á célula animal. Este é o núcleo. O núcleo ten dentro o ADN, material xenético. Vale. As mitocondrias, que agora si son mitocondrias, son as encargadas de dar enerxía a toda a célula tamén. O vacuolo está almacenando auga. Esta é o citoplasma. Este tamén é o citoplasma. Chao.